Hoxe imos falar da dunha publicación de Estefanía Padullés, que é unha ilustradora catalana, pero establecida aquí en Galicia, xa desde hai anos, e que sempre lle dá os seus libros, ela considerase máis ilustradora que escritora. Entón, sempre empeza facendo a ilustración e a partir de aí xorde a idea para o conto, non? Neste caso, Leopoldo, o pequeno monstro, fálanos dun xeito bastante fácil de entender, dirixido aos rapaces máis pequenos, pois sobre o acoso escolar. E o protagonista é Leopoldo, que é un monstro moi pequeno, que precisamente por eso, por ser demasiado pequeno, pois os seus compañeiros sempre se meten con el. Entón, a el gustalle estar na casa, porque aí ninguén se mete con el, e recibir a visita do seu tío. E o seu tío é precisamente o monstro máis grande que hai. E el explícalle que, bueno, todos somos distintos, pero é bo esa diferencia e que é bo que cada un se acepte como é e que todos aceptemos os demais tal como son. Así que con Leopoldo ensinamos aos pequenos a saber aceptar as diferencias de cada un.